Moitísimas grazas a todas e a todos por estar hoxe aquí. Os venres son sempre días difíciles. Moitísimas grazas a María Xosé Bravo e a Asociación Alexandre Gómez, que sempre nos abre as portas para calquera tolice que nos dea por intentar desenvolver, e sempre as cadeiras están cheas de xente moi atenta e un gustazo de vir a acá. Moitas grazas a Patricia Dorado por achegarme ao seu entorno de tolice tamén, e a todos os outros, e descubrirme a xente tan interesante con tantas cousas que contar como esta autora que coñezo en persoa agora mesmo e en papel hai moi pouquiño, que é Mari Carmen Reina. Imos falar un pouquiño da novela, pouquiño, porque é interesante que fale ela, e que nos conte un pouco que é a novela para ela, que é escribir para ela, que é todo este mundo no que de repente se meteu, porque tamén unha tola, e imos tolear todas un pouco. Pedíaslle permiso para ler un texto que saiu hoxe onte, a última hora, na página web da SEGA, que é a plataforma literaria de crítica feminista. Quería que saíse xa para rompar un pouco esta presentación, porque cando Patricia me falou deste libro, foi na presentación do libro de Laura Rey, que é un fermosísimo libro tamén sobre as mulleres en tempos difíciles, que son todos os tempos difíciles para as mulleres, e díxome, non te escapes deste libro, non te escapes de escapados, tes que lelo. Comecei a lelos en moita febre e dixen, outra novela máis da Guerra Civil. E non é outra novela máis da Guerra Civil. E non hai tantas novelas sobre a Guerra Civil, non hai tanto escrito por mulleres sobre esta época da nosa historia, que aínda nos segue magoando, non? E que esperamos ter aprendido algo dai. Entón, para min é sempre necesario dar unha benvida a algo que é inesperado ou que non está presente ata o momento, poñendo en diálogo co que xa existe, creando como un tecido de referencia, e para iso deume por investigar que máis había contado por mulleres sobre as mulleres para o público xeral sobre este período. Entón, dá a sensación, cando falamos da Guerra Civil Española, que xa todo está escrito e que nada queda por levar ao papel, que de algún xeito todo o de irresoluto que ficou atrás do conflito está a pairar físicamente sobre a nosa realidade, mas que na cuestión literaria a tinta xa ten secado como sangue en cicatrices vellas, pero tamén dá a sensación de que só a tinta masculina ten contribuído a esta teima de sanación. Son moitas e moi boas as liñas que se concentraron a falar do conflito, sen contar con lateralidades, tangencialidades, marginalidades, testemunhos, alegorías e derivados que ten dado a guerra e as súas consecuencias. Pero canto hai de feminino na escrita, ben de ficción ou ben testemunhal sobre a Guerra Civil? Podería dicirse que La voz dormida, de Dulce Chacón, Si a los 3 años no he vuelto, de Ana Cañí, e Inés de la alegría, de Almudena Grandes, serían as 3 grandes obras de ficción onde a autora ou un narrativo e os espazos da narración son explícitamente femininos. E a isto poderíamos unir algún relato de Luisa Carnés, que acabamos de recuperar por xustiza en moi pouquinho tempo, Dime quién soy, de Julia Navarro, e pouco máis. Falo do epicentro, dos anos do 36 ao 39. Ocorre igual en Galiza, hai esta escaseza, pois podemos dicir que na ficción narrativa é en masculino, en feminino, sí. É abondosa a narrativa escrita por homes, andou sempre durante e despois da Guerra Civil a escribirse sobre o que eles fixeron. Outra cousa moi diferente é a memoria, e aquí poderíamos rescatar a cousa testemunha, por exemplo, de Sira Alonso nos seus diarios, de Maribel Villaverde, as memorias de María Casares, por exemplo, alguna cousa máis, moi pouquinha máis. Na ficción narrativa galega sobre a guerra ou do período de represión posterior, hai un algo de esguello en novelas como Atracción total, de Carmen Blanco, O Seique, de Susana Rins, As mans da terra, de Laura Rey, e para crianzas, por exemplo,
Tristes armas de Marina Mayoral ou A sombra descalza de Ana Alfaia. Seguen as sensacións, só falo de sensacións, cando pasamos, pensamos en cal sería daquela o papel da muller no momento do conflito e por que é tan difícil atopar o reflectivo, non? O papel era simplemente guardar a casa, guardar a apariencia, guardar os fillos, a leira, o gando, sei que era a muller do rural, guardar os segredos, guardar a memoria, guardar. E por que, se tan enorme era a súa función, non se detivo a literatura a falar do lugar das mulleres durante a guerra, e o seu foco está sempre no masculino somentes. A omnisciencia narrativa ven seguir escapados polo monte, agochados nos tobos, presos nas cadeas ou soldados na fronte. Pero non quero determe a falar das mulleres que teñen pasado polas obras desta temática, da man, por exemplo, de Fernández Ferreiro, Rivas, Ribeiro Coello, pois a miña tema é buscar a voz feminina retratándose a si mesma. Por iso, é xusto darame en vida a novelas como Escapados, de María del Carmen Rey Núñez, que ten na editorial Toxos Soutos a súa estrea como autora. De Mazaricos, non digo non. Pois Rey Núñez non se axusta con fidelidade a etiqueta de outra novela máis sobre a guerra civil, que adoitamos alocar cando temos nas mans outra novela máis sobre a guerra civil. Enumerar as carencias é o que ten, que ficamos a escoitar o que se nos conta, e se por engadir un atractivo isto fai unha voz absolutamente descoñecida e que desde a contracapa do seu libro continúa a nutrir ese misterio de case o anonimato, imos ter que adicarlle horas ás case 400 páxinas de Escapados. É ben difícil reseñar esta novela sen destripala, sen intención de amolar, por suposto, xa que a sorpresa está aí, en descubrir que nada é como se pinta alrededor do título e das 50 primeiras páxinas, e que é mágoa que non fiquen ben a nivel de deseño as arrobas nas portadas dos libros, porque escapados, con arrobas sería absolutamente genial para dar unha idea do que se nos vai a propoñer con esta lectura. Un sí, pero non. Vi a contraportada, sen moita intención de roubarnos o alento, que esta é a historia de Pepe e Roque, e nós, lectoras que aínda non entramos no papel, teremos que crelo e volver a salocar outra novela máis sobre a guerra civil. Sí, pero non, pois deberían ser máis atrevidas as editoras e as autoras ao presentarnos un produto que xoga a tentarnos e a facer máis exhibición das súas boas cualidades. Pepe e Roque están aí, sí, pero tamén Serafina, a Chilena, Trina, Prudencia, Xosefa Manuela, Clarisa, Celina e todas as nais, fillas, amantes, amigas, esposas que sobrelevan as luces e as sombras desta historia, porque Escapados vai diso, da decepción e do xogo de conciencia, do medo tan pouco libre e de fuxir a vida ou morte, pero tamén das casas a medio poboar e as bocas silenciadas e represaliadas das mulleres que nin tomaron as armas, nin fuxiron ao monte e que deberon combater en primeira liña de fogo as súas casas, as súas familias, os seus negocios, e que non foron tidas en conta senón para ser tratadas como un refugallo da guerra, como botín, como algo menos que unha advertencia a eses homes xa ollados pola xustiza. As mulleres ficaron no fogar mantendo os puntais da casa física a base de chantar o seu propio espiñazo na dor, no medo e na soidade. As crianzas e os vellos e vellas tamén caeron sobre elas, o campo esquilmado polo poder e o gando tamén posto a disposición do abuso e o propio corpo. Ese labor de agardas e de silencios. María del Carmen Rey Núñez dá conta do que fica na aldea despois da deshabitación imposta aos homes que fuxiron ou que foron convocados a unha guerra. Como crianzas, xente bella e tolleita actúan como sobrantes mentres a vida vai sendo devorada arredor do medo e das armas. Pepe e Roque fican a saber onde no medio do monte, mas as vidas que van compoñendo o xogo da supervivencia día tras día son fundamentalmente femininas e manteñen vivo o lume para cando os fuxidos ou os idos poidan voltar a casa. Rey Núñez domina o relato real, vido da experiencia, da vivencia familiar ou do escoitado en núcleos próximos, e tece o con estrío sobre un abondoso pano de retallos de ficción, difuminando contornos ata facer crible o fantástico e improbable, e, sen embargo, deixando ao natural as sensacións crúas e violentas dos tempos de guerra. Hai escenas
inevitablemente desgarradoras, que fan que deteñamos a lectura arrepiadas e collamos polvos antes de continuar. Pero podemos pousar naquelas peles de hai 80 anos e sentirnos con ese medo pegado ao oso, grazas ás palabras coidadas e precisas, a lo humillantes ou doídas desta nova autora que se nos presenta, espida de datos rimbombantes como súa biografía na contracapa. No momento de ler de escribir este texto e de volver a ler Escapados para facelo e para pensar nesta e outras presentacións, chegaba tamén a min, de man de todos os outros tamén, outra autora falando de novas experiencias, de novas persoas reais, que Rosario Cereijo, que falou tamén da represión da posguerra na zona da combinación, na zona de Miño, Pontedeume e Cabanas. A benvida absoluta a este panorama de colas que escribí. Esa palabra. Que palabra, chiquití. A mí me gusta escribir, pero hablar en público es outra cuestión. Eso é máis complicado. Eu o que podo dicirvos un pouco como empecé a escribir así xa de bella. A ver, o de bella non lle fajada sin pintar o caso. Falando claro e pronto. A ver, se teño que dicirlo, digo, teño 56 anos. Bueno, eso sobraba. Fai como 3 anos empecé a escribir algo por escapar da tristura de... A ver, tiña que cuidar dunha persona, bueno, do meu pai que estaba enfermo, e tiña que estar todo o día ao par del. Era moi triste aquel tempo, entonces intentei disfrazalo, non sei, ocupalo con algo que me sacara daquelo. E foi así como empecé a escribir obriñas de teatro, cousiñas sinxelas, nun cuaderno, claro, non tiña ordenador, ni sabía utilizalo. E un día pasou alguén pola casa, alguén que está aí, botoulle unha ollada ao caderno e dixo, pero isto vale. E dixo, bueno, valerá. Dixo-me, compras un ordenador, pasalo a limpo, xa verás como che vai gustar escribir. E fixenlle caso. Empecé a escribir xa un pouco máis en serio, pero sin grandes pretensións. Hasta que un día fixen a ruta do Pedregal, non sei se algún de vos subiu alguma vez ao Pedregal. Sí. Sí, bueno, é un monte precioso. Entón, aí arriba acordaronse os escapados da guerra e todas esas historias que escoitara. E dixen, agora xa que teño un ordenador, a ver se lle saco proveito. Vou escribir algo sobre... Pero eu pensaba escribir relatos, escoitados, todos verídicos. Pero eso, eu non podía marchar da casa buscando información. Deixeste de contar que se me foi das mans. E que a min cando me dixo, eu lembro que cando me dixo, non, é que eu pensaba facer unha noveliña. Eu vi aquela muller así de folios en riba da mesa e dixen, mátame camión de plástico que non me doia. Porque 333 páxinas, e dixo, é unha noveliña. E dixen, da vida. Se non isto vense por fascículos, porque mamaiña. A ver, a que acabei de ler outro día tiña 1000, Bueno. Eran 1000 follas. 1000 follas. Sí. Non foi para descansar outra máis, mas non. Estaba señalada. Xa che direi cale, pero estaba señalada. Bueno, pois eso, que ese monte turrou por min de algún xeito. E dixen, bueno, vou escribir algo. Como non tiña, eu non sabía máis que ali que se escondera xeito, pero non sabía historias en concreto. Teño unha señora no Ézaro que me levo moi ben con ela e acheguei e me dixen, Celina, ti sabes unha historia de cando eras pequena? E contoume algunhas realmente moi fortes e que, bueno, novelei como mellor entendín. Os personaxes non son os que eran, pero ten outros nomes, ten outras, inventeilles oficios, como mellor non tiñan, inventeille casi todo menos o feito ese de que lle fixeran isto, que lle fixeran o outro. Pareciume moi duro,
moitas cousas que me contaban as mulleres. Contoume que un día que baixaba unha niña e que lle dixo outra, e logo para onde vas? E dille, a onde dis, muller? Vou levar unha man de paus como todos os días. A Garda Civil chamaba o muelle da Estreira, que era un muelle que ten ali un peirao pequeniño que é no Ézaro, e ali pois dabanlle leña para que revelaran o sitio onde estábamos. O sea, xa iban, xa non facía falta que fora a Garda Civil a casa, xa iban levar a man de paus ali. Pareciume que era interesante. Cheguei a casa e dixen, pois, poñeme a escribir. Eu penso que despois Pepe Marroquiño, que foron os que as miñas musas, o sea, os que me iban contando as historias, porque casi me inventado, pero outra cousa, é todo inventado, pero sin embargo, cando fixemos a presentación no Ézaro, unha señora do asunto a min encheume de bicos e dixo, mai miña filliña, escribiste a historia de miña nai. Miña nai chamábase Serafina e o seu mozo chamábase Pepe. E esta que está aquí, esta é miña nai. E digo, que non, señora, que esa son eu. Ai, non, esta é miña nai. Dixo, bueno, pois é a súa nai. Non che deu un pouco de medo comezar con unha novela sobre ese período tan perigoso de falar, non? Que dá tanto medo falar, por si vas por outro lado, por si ves algo que non... Pero que foi bastante descafeinada, Descafeinada. Eu non sei que descafeinados tomas tamén. Dentro dun mes volvémonos xuntar. A ver, no tema religioso non me metín con ninguén. O sea, procurei... Vamos a ver. No, pero mira. O curas non ten nada que ver ca religión, un pode ser católico, o cura ser un desgraciado. Curiosamente, falamos nunha das presentacións que este libro ten unha cousa moi interesante, que é aquilo de que ti podes ser crente ou non ser crente e lees o libro e dis ti, pois tal cual. É dicir, ti podes creer en Deus ou non creer, que basicamente o que che vai a dicir non te vas a ver ofendido de ninguna das maneiras, e prácticamente o que nos conta do cura, a ver, como todos os humanos. A ver, fai aí un retrato fantástico, o cura da aldea, non? Un cura, un retrato fantástico. Hai unha cousa que me chamou moita atención, xusto despois desta novela lín unha de Valdehugo Mai, o escritor portugués, que se chama, bueno, nomes... Fillo de Mil Nomes. E ten unha escena prácticamente igual ao do casamento, coa morte e tal, bueno... Non contes, Emma, ai! Non contes, ai! Comunicáronse de alguma maneira. É imposible, porque... É unha fácil de acallar, Aí está. Foi fantasía retorcido, como a mí. Serio, o texto. Eran moi semellantes, desenvolvíanse nese ambiente entre ficción e imposibilidade total. Pero non me digas que non é fantástico. Sí. Escapados ao tesouro, porque cando pensas que diste xa non pode pasar nada máis, dale unha volta. Eu non sei, que esta muller de xogar a brisca da mar de tempo, porque ten ases en todos lados. É bárbaro. Non decae nunca. Non decae nunca. De feito, eu debo de ser desas novelas das que vas chegando ao final e diste, que maravilla que estou vendo o final, non? Cando estás tomando un café que che está gustando, diste, buah, que ben, pero que pena. Que pena que remate. Non sei se volver atrás, se volver a ler. É desas novelas que se prestan unha segunda lectura. A mí a sensación que me daba é que a mí gustame moito notar a presencia das autoras. Eu dicía, esta señora estaba pasando escribir ellos. Ese, a parte do oficio, como me gustaría disfrutar tanto como esta persoa que estou vendo detrás do folio, detrás da pantalla do ordenador, disfrutar. Ves que sufriu, porque ves que o que está contando é unha parte moi tremenda da historia, ainda que leva unha carga ficcional moi grande. Isto todo pasou, iso que hai xente que di que a Guerra Civil en Galicia foi moi light e que non houve nada. Non, vamos a pasar de todo o período de represión e todo o que pasaron estas mulleres que se conocían só a madeira e os escarmentos pagando por... Porque, bueno, porque había iso, collíanos, apañábalas,
levámonos a unha prisión habilitada e ali, pois pagaban polos males de outros. Entón hai esa parte de conflicto da autora consigo mesma, dicindo, estou contando unha historia moi triste, moi injusta, moi cabrona, falando así tal, pero estou me divertindo facendo, estou creendo no que fago, non? E ademais ten uns xiros humorísticos moi finos, moi finos. Eu iso de que veño o destino e che ve así un zasca nos dentes que diste, toma, tu veches que dar gusto. De iso de que diste, ao final reconfortase na historia. Reconfortase na historia. É algo fantástico. É algo fantástico. Seguro porque o paso ben, pero... Ai, que que sufra. Espera, eu nas feas estas que lé Patricia algunha vez, sí, teños marcadas. Eu son capaz de estar inventando unha historia mas chorando, pero a vez paso ben, porque sei que é mentira que estou inventando, pero é tan triste o que poño co final teño que chorar. Pero tamén río, o sea, tamén río cando en vez de ser algo triste é unha trasnada. Unha trasnada boa. Moi fuerte. Eu penso que tamén Mari Carmen non se dá de conta do que escribeu, Eu ás veces penso que non é moi consciente do tesouro que escribeu. Eu as primeiras veces que teño falado con ela, que non é tanto, como non vai ser tanto. Ti sabes o que escribiches? E o describa, mira, eu lembro cando chegou a editorial que me dio xefe. Toma que vas pasar bomba. Mira que sobre tes aí. E dixo, bueno, verás ti unha chea de páxinas, como se das de aburrir, xa me fago cruces. Antes tirou o lume. Pero empecé, e na segunda páxina, dixo, isto prometo, isto levo pa casa, que aquí non o deixo. E de leválo pa casa e deixalo encima da mesa. E teño que recoñecer que, como o meu marido tamén é escritor, poden as letras. Entón dixo, a ver, que trouxeches esta semana para casa? E digo, mira, que estaba mirando eu. Olvídate. Esta mentras eu non a termine non se castiga. Gusta, me promete tanto. Basicamente é algo fantástico, porque ainda que a contraportada é deliberada, é deliberadamente machista, así, para chamar. É para chamar, sí, é dicir, que temos na contraportada? Temos Escapados, é unha novela na que se narra a historia de Pepe e Roque, dous mozos que se ven abocados a fuxir dos seus fogares por non verse arrastrados a combater durante a Guerra Civil Española. Malia que tentan fuxir dun futuro aciago, o destino é quen de facelos caer nas súas enguedelladas mans. Escapados é a historia que moitos dos nosos devanceiros sufriron na guerra, un relato de atropelos, esperanzas, vinganzas do destino e mesmo de ánimas tinguidas á vida dos que máis querían. É deliberadamente así. Por eso a reacción de Emma. Sí, pero non. Por eso a reacción de Emma. Eu lembro-me cando colleu o libro que me dixo, digolle, tela que ler que che vai gustar. Estaba estudiante, lembras tela? E dixo, ti crees? E miroume con esa cara de escepticismo e tal cual dixo que acabo de dicir. Outra novela máis sobre a Guerra Civil. E esta das novelas que se venden no boca a boca. É dicir, ti sabes o moito que che gustou e que yo contas a outro. Esta é unha novela de boca a boca. Esta non é de dicir, mira, recomendamos tal novela en tal sitio porque vos vai encantar. Despois vas ver a novela e diste, bueno, pues vale. E te quedas así como que nin fun nin fa e diste, pues vale. Pero o importante desta novela é esa ontoloxía primeira, é dicir, esa ontoloxía da Guerra Civil que tanto a sufriron as mulleres como a sufriron os homes, é o telón de fondo, todo ese pano que é feminino, que dis, que tan noso é, que tan noso da terra, porque moitas destas historias nós temolas escoitado das nosas aboas, das nosas bisaboas, e dis, bueno, sí, é alguén vivilas. Verdadeiramente é como moi duro dicir que apartados estuvemos do mundo, non? Porque agora estamos como nun plan, bueno, cerramos feridas, como se van a cerrar as feridas antes non as curas? É algo como imposible. E tamén aparecen moitas novelas de corte masculino. Eu, que conste que me alegro mogollón. Cada vez que chega unha novela deste peso a editorial. A primeira acababa de salir do prelo As mans da terra, de Laura. E tamén me sorprendeu porque era unha novela fantástica dentro da súa sinxelez, como decorría polas mulleres, como trataba
temas que nunca antes se trataran nos libros, como podía ser o da menstruación, que diste, vale, é algo tan intrínseco a nós, pero algo que non se falou nunca, que curioso que poidas meter aí dentro a perda dun fillo, a perda dun ser querido. E con Escapados segue esa naturalidade. Os xiros que lle dá son fantásticos a novela. Hai outra cousa que a mí me chamou moita a atención e que eu, como parte dun editorial, intento rescatar. É dicir, estamos moi acostumados a este galego de dicionario, non? A este galego de dicionario que, ai, mira, cando estás escribindo, ai, esta palabra, como será esta palabra? Que ás veces te pasa a corregir e diste, puxe en libreta, e diste, Dios, puxo-ma como malo ordenador, este sabe máis que a min, veredes, que me olvidei de dicir. É que non, somos bilingües, de sempre, ás veces trilingües, que diste, miña nai, claro, que era un caderno, que dis, buah, teño cousas esquecidas, e o mesmo nos pasa con estas palabras da aldea que eu lle dicía a Mari Carmen, mira, eu na miña zona xamais escoitei a palabra suleiro. Digo, e tesme que dicir o que é un suleiro, porque me encanta. E nós na nosa zona non o usábamos. O alpendre, o máis tradicional de todo, o que claro. era todo. É que é algo moi curioso, e noutras novelas, por exemplo, como na de Laura, tamén aparecían moitos localismos que dis, que é riquísima, é a nosa lingua, e que minusvalorada temos, non? É un pouco triste. E Escapados é unha novelaza, porque, ainda que Mari Carmen hai de dicir que no principio moita fe non tiña, Eu pensei que era cousa de todo. A ver, Contalle cando nos mandastes, contalle o traxecto da túa casa a Correos, por favor, contalle. A ver, eu iba ca novela no sobre para Correos, e a mí parecíame que a xente que estaba vendo que eu levaba ali. E que a xente que estaba pensando, ai, esa como vai. Hasta que deixei o sobre en Correos. E me liberei, non respirei tranquila, hasta que tremían as patas. Pero sí, fui deixala en Correos e quedas tranquila, dixen, pois agora xa está. Se estou tola, pois máis mal é meu. Ese día quedou tranquila, pero dei unha semana chama editorial preguntando se recibíramos un sobre ou non. non, chamaste-me ti. Chamaste-me ti, eu non me acordaba de Non que... se lembraba, non se lembraba. E a da editorial, decía yo, sí, é que... Pero, a editorial de que? Pero por qué? Como que por qué mandastes unha novela, non? Ai, creo que sí. O de creo que sí matoume. Creo que sí. Eso de dicir quedou liberada de todo. Non se lembraba de nada máis. Dixo, eu mandei as novelas, non sei se mandou nas que siga varias editoriais e dixo, a ver, saliu unha esta tanto la como a mí. Contestaron os 7 días. É iso normal? Pa que non? Imaginádevos. É que era algo fantástico. E teño que dicir que o meu xefe, así como que era unha alma e é buenísima persona, pensade que un editorial é un negocio. O meu xefe pensa en que temos que publicarlle a xente coñecida, obviamente. É dicir, é un filón ter un autor coñecido, porque iso non quere dicir que sexa bo ou malo. É dicir, é que ten un público super fiel, que escribo vai no mercado. E di, ai, se nos viñera un... Dixo eu, ou se nos viñera unha. Ai, e se escribiran... Ou se nos escribira unha. E cando lle dixen, mira, que temos que chamar a María del Carmen e dicirle que publicamos Escapados. Pero tan boa é. Toma, leva. Bueno, fiarei, xa como distí. Digo, bueno, ten confianza, menos mal. Algo levamos gana. E era basiquísimo porque me fixo moita gracia que dixo ele. Pero ten outro vicio, o meu xefe ten outro vicio. É unha persona fantástica, perdón, ten outro vicio. Chegan os libros, a ver, este de quen é? Vai a San Google, clica o nombre e dime. Este é coñecido ou non é coñecido? E dime esta Mari Carmen, que escribeu? E dixo eu, espera que se poño ela. Falou por teléfono e dixo ele, pero dime que estivo coidando vacas. Non pode dicir que estivo coidando vacas. E dixo eu, mira, un traballo como outro qualquera. Hai que limpa as cadeiras. E a mí me fixo moitísima coña, porque ele dicía, pero de verdad, que a leas, chispa, que a leas. Pois nada, ele que me dicía, pero estás seguro? Dixo eu, segurísima, non estuve de nada tan segura na miña vida.
Dixo eu, despois das mans da terra, ten que salir eso, non pode ser outra cousa, que me vas ir a menos, o cachá non pode ir a menos. E é curioso ese de como enlazamos, non? Un gran escritor ou unha gran escritora con ser superventas, con negocio, con vamos vender. Eu son das que enlaza, dame o mesmo quen escriba, se o que escribe é bo, vámoslo vender, porque merece pena. Merece a pena. Cando estaba lendo esta novela Emma, falábamos polo chat do Face e me dicía, hai algunha cousa na novela, algunha coma, algún Punto coma. Os puntos e comas. Entón, digo eu, mira, esquécete dos puntos e coma. Non é cousa túa, é cousa de ser editorial. Digo eu, mira, en serio, pero a ti a historia gustouche? E digo, é brutal. E digo, bueno, pois eso xa me chega. Esquécete dos puntos e coma. Miña avó non falaba con puntos e coma, oye, nin con comas, nin... É dicir, cando unha historia ten tanto peso como esta, que te dis? Dice, vouche deixar no caixón. É imposible. É dicir, eu son das que pensa que porque alguén sexa un escritor novel, eso non é un hándicap, senón que é unha ventaxa. Unha persoa que leva escribindo moitos libros vai a deixar o seu selo e a súa impronta en todos eles, non? Vai nos contar algo del ou dela en cachiños pequechos da súa historia, de como foi a súa vida, pero ese impulso primeiro, esa ilusión, esa necesidade de contar algo, esa expresión que temos en castelán tan a bocajarro, eso tan, sabes, chegar, estoupar, esa ilusión, ese sentimento, esa necesidade de saber contar. E eu penso que neste caso é o saber contar de Mari Carmen. Ese saber contar, ese estremecerse, esa necesidade de deixarse levar así un pouco pola corrente da literatura dela. A mí, dixeches antes unha palabra que aquí me quedo, naturalidade. Sí. Está falando todo o tempo. É unha persoa, unha muller falando todo o tempo sen un espazo casi para respirar. E por iso mantén o contacto coa lectora, porque é unha historia tras outra, cunha naturalidade, cunha fluidez, unha vexetación de palabras que te engancha e que te envolve, que te leva dunha situación moi incrible a outra máis crible, inxustas todas, moi fastidiadas todas. Rís moito, porque hai lugares da novela onde te paras, rís, volves ler a ver se te diches ben, eso que pasou, e si volves rir, continúas. Pero, os puntos e coma, moi mal, que os saibades. Hai un señor que me gustaba moito, bueno, había un señor que me gustaba moito, que era Curbón, que dicía que o punto e coma só servía para xustificar que foras á universidade. Ai, que bien, pois eu como non Xa está. podo abusar. Despois, eu tiña unha alumna nun obradoiro de escrita que dicía, é super fácil poñer comas, é como sementar. E se caes así se aprende. As comas... Pero o punto e coma dai como máis forza. Máis forza. Pero non é cuestión desta novela. Na de Rosario tamén están os puntos e coma. Hai alguén, hai unha man negra aí detrás... Non, os correctores foron diferentes. Sí, pois é o ordenador, é o correo electrónico. Non, eu defendo o punto e coma. E despois, eu penso que queda de escapados esa originalidade tamén aleva eses contos de lareira que diste que flúen. Eu penso que é un pouco tamén os contos de lareira que tiñamos antes nas aldeas, que todo fluía. Daba o mesmo que falaba, acababas de falar. De mortos da guerra estabas falando de como outro lle fora roubar unha jaliña ao veciño. É algo fantástico. É o que pasa nesta novela. E, curiosamente, falando con Mari Carmen, que só nos coñecíamos por teléfono e tal, cando nos vimos a primeira vez así físicamente, dicíame ela, pois isto saiu así, en pouco tempo. Digo, como que en pouco tempo?
3 meses, creo que foron, non? Desde que fomos ao Pedregal no mes de julio, a finales de julio, en diciembre, creo que tiñas... En novembro. Foi... Era como se os fantasmas estiveran dicindo que tiña que escribir. Eu escribía... Os escritores teñen problemas de... as musas, moitas veces. Aquí en Escapados non houve ningún problema. As musas abusaron canto quixeron de mí. Facían verguer da cama, porque eu teño problemas de memoria, e se non collo a idea enseguida, xa fos... Vos imaginadevos o caro. 3 da mañán na casa de Maricán. Un frío que pela, está entrando noviembre, un frío que pela. Acábaseme de ocurrir non sei que, agarro de bata, chántome abaixo, voume... O seu sitio de escribir é fantástico. Adoro, porque viste, nós que os lectores cando pensamos, digo, que nos facemos esa idea de onde escribirán os escritores, ten que ser un sitio idílico, fantástico, ali o seu café, o seu flexo, 20.000 plumas escriben a man, un ordenador con non sei que, 20.000 artefactos ali raros. E diste, é máis sinxelo, escríbese onde faga falta. Onde faga falta. No cuarto da plancha. No cuarto da plancha. Mirade que sitio tan fantástico para escribir. Ali ninguén se me mete. Pois vos imaginadevos o cado. Teño máis intimidade. Ves? Hai que ter un cuarto de seu. En el exceso de pasar a cero. Eso que tedes. Poño caldo. Na cociña tamén, a hora de inverno na cociña. Teño na cociña enchufado, favor de... Cando teño tempo, sento-me. Aí temos na sega, bueno, tiñamos, porque despois de saturamos a moito e deixámoslo por un tempo, pero temos que volver aí. O cuarto propio, temos un apartado que é o cuarto propio e as escritoras falan de en que lugar da casa ou da vida, en que espazo físico escriben. E temos desde Arantxa Portabelles que escribe no coche, que ninguén lle moleste, fantástico, coche parado. O seguinte posto, coche parado, aparcado, e se mete ali, prende de reggaetón. No! De reggaetón. Vos imaginadevos a xente que pensaba en que os coches só servían para ir mocear e que sirvan para escribir. É algo fascinante. E agora, o cuarto da plancha. Vos non sabedes o que é Non falades público, por favor. Xa non tengo para os capados. Eu esperei que seguises co espazo na sega falándonos do teu... Eso que te moito glamour. Que glamour? Vos non sabedes o que é entrar na casa dun escritor e descubrir os seus recunchos. É como moi íntimo, É como cando descubres a alguén así pola regandixa dunha porta que ao mellor se está lavando os dentes e pensas que pode estar facendo outra cousa diferente. É algo así, é como moi íntimo. Diste, o cuarto da plancha. Que fascinante. Que vai ir a poñer unha placa. Pero o curioso do cuarto da plancha é que eu lle dicía a Mari, as cousas que escribiches aí, inventáchelas, e dicíame ela así, e digo eu que as máis duras son moi duras. E o peor de todo é cando che vino é que as máis duras son as que verdadeiramente foron verdade. E aí é cando morres, directamente morres. Lembraste que o falamos? Que dis, é imposible. Eu sei que Mari Carmen me vai berrar por ler un anaco, que leo sempre, por moi forte tamén, como se che ocurra ler eso, choro. E entón, é mellor ou non o leas ou tapas orellas. Tapas orellas. Veredes. Cabróns, asasinos, fillos de puta, que fixechedes coa miña filla? Matáchedela, desgraciados. E coa rabia e a dor a flor de pel, achegouse para collela nos brazos. Aquela pequena rompía as almas de ferro. O que tal fixeran con ela? Parecía unha boneca rachada, pisada e arrebolada. A boquiña e os ollos sorprendeullos abertos á morte, e xa ninguén llos puido volver pechar. Ese laio de dor que quedou ancorado no medo debuxábaselle na súa doce e tenra faciana, recordándolle a quen puidese vela que o seu tenro corpo fora vilmente danado. Escapados está sementada de anacos de historias cruas a máis non dar. É algo impresionante, e os que o lixe de sabedelo.
Laura, Emma, eu lembro cando Laura me dixo que lera Escapados, díxome, tes que chamar a Mari Carmen e felicitala da miña parte, porque é un libro increíble. Como chegan a ti estas historias, Mari Carmen? Algúnas conto Marcelina, outras inventeinas eu. Tendes que coñecer a Celina. É unha señora de 80 e tantos anos que ela non viviu esas historias porque a ela tamén se llas contaron. Bueno, pois contou o que lembraba. Foron 3 ou 4 historias que logo, bueno, pois dicín por aí como pude e novelei a miña maneira. Ese momento que dis voume poñer a pasar as cousas que teño na libreta para velas máis físicamente, dicir, vou pasar un ordenador e vou mandar un editorial. Como é ese acto? Que é, Emma? Como é? Como é ese acto de bolas dúas que escribides de escribir algo, metelo nun ordenador se escribides a man antes e despois mandalo a algún sitio? A novela empecina a escribirse no ordenador. Sí? Sí, eu a máis solo estaba escribindo obras de teatro, poemas, E como se chega a dicir isto gústame, creo que pode ser mando? É necesario... Dixo que eu lera ela antes e máis a miña amiga Chelo. Como verei que tú non era moi malo, dixen, bueno, pois entonces vale. Mari Carmen, agora que se está así descubrindo un pouco, a min fascíname porque sei que pensando dende o día 1 que falamos en que escribir unha novela non é nada. Pensa que o que fixo pode facer calquera, unha aquel que sopla, e que o seu traballo non foi mérito. Moi descrita, de feito, cando fala de escritores e escritoras, ela nunca se mete no saco. É algo fascinante. Escribir unha novela non chega o título de escritora. A ver, E que chulada. Digo eu. Non hai unha carreira na universidade, non hai un título. Gracias a Dios. Hai un feito que ti te podes escribir, tes unha idea, desenvolve as musas, e que non existe o traballo, existe erguerse ao frío da noite porque non te vas a acordar o día seguinte. pero eu estaba inspirada, por eso eu non sufrí. Existe o traballo, existe documentarse, existe sufrir escribindo porque tens que deixar. Se me dera traballo non me levantaba de noite. Por iso. Me levantábame con alegría. Eso é o primeiro. O tipiño da cama para poñerte a escribir, eso. Oi, e tive eso contenta que estaba despois. Que idea. Eso non é ser escritor. Pasei no ben. Por iso. O sea, esa xente que o lee o pasa tan ben como pasei eu escribindo, seguro que gozo moito. É que esta novela fai conectar por iso, dicía antes, vésete escribindo e gozando do feito de escribir. Non dicindo, teño que rematar isto porque teño un prazo, porque teño que cobrar tal cantidade por entregar este texto, porque teño que cumprir con unha expectativa, con un encargo. Non, estou facendo porque me gusta, porque creo no que fago, porque estou dando conta da historia. O peor de todo presionarnos a nós. Daí aos 3 meses vouche facer eu aquí unha conclusión. Aquí que estamos en familia. Están filando todo. Veredes, nesta gran familia, de repente dixe non me presionedes, sí, veredes o non me presionedes. O non me presionedes quero dicir que 3 meses despois espétoche nunha presentación. Teño outra acabada, Que os saibades, teño outra acabada. Como te quedas ante eso? Tráela. Dice, aquí. veña, espabila que xa me está tardando. Patricia, e as obras de teatro? E as obras de Que xa teatro. foron representadas, que non ten desperdicio. É verdade, porque ademais como é algo tan efímero... Debo confesar, Pero non son escritora, o meu teatro non vale para mandar un editorial. É teatro deste que facemos nas aldeas, entendes? Así, cos que rista, desto que te rís, desto que o chiste fácil.
É que claro, ti sabes que os teatros son moi serios. Son para tíos estirados, homes, que van con aqueles anteollos aos que dan as voltas, lembras? Placa, a ver se lle poñen ben. Para velos dende arriba pagando moito. Ese é o teatro. Está señal que o Consello Editorial dunha editora estén as escritoras. Porque iso quita moito entullo. Iso é unha maravilla. Fas limpas de polvo e palla que cada semana. 5 novelas. A ver, vamos chamar antes aos autores a ver se verdadeiramente queren que lles publiquemos, porque igual estes están aburrindo. Vamos a mandar, pobriños, estarán ali, non teñen que facer. Como non hai escritoras, Dixeron, pois vamos. E curiosamente, estamos nunha cascada de escritoras galegas que penso que é necesario poñer no mapa. É algo impresionante, é dicir, temos en todas as editoriais, é dicir, que pasaba con esas voces dormidas femininas? Porque teño que dicir que iso tamén antes tamén viña por ese machismo intrínseco das editoriais, teño que dicirlo claramente. É dicir, chegache un escritor e che di, bueno, vamos a confesar outra cousa. Íbamos a decir, pero vamos a confesar outra cousa. Malo, cando che chega un correo, a editorial e che di, envío-vos algo porque son escritor. Son escritor. Eso, sabes que é? Prepotencia e normalmente ven do xénero masculino. E con eso non quero dicir que queira arredar de min a todos os homes da terra, non nada máis lonxe da realidade. É dicir, o que non me gusta é eso de dicir, son escritor, perdoa, escribirás, pero a editorial ten que valorar se o que ti escribes pode ser ou non pode ser publicado. E despois temos un abano enorme de gustos que en colores, gustos, apetencias, é dicir, é moi xeral, non? É dicir, a uns nos gustan unhas cousas, a outros nos gustan outras, non ten que ver. Pero penso, e de feito, polo que levo traballando na editorial dos outros, sempre nos está acontecendo así. Normalmente, as escritoras veñen dun xeito máis modesto, sexan coñecidas ou non sexan coñecidas. Mirade, podemos enviarvos algo, xa directamente non cho mandan xa. Dixe, porque os escritores fanse así. E teño que recoñecer que temos escritores tamén moi bons, e pouco coñecidos, pero moi bons escribindo. Que che din, aí vos vai eso, a ver se vos vale. Son escritor. E teño que dicir que os últimos 5 que viñeron son escritor, mirade que fixen, tivenlles que dicir que non. E é algo fantástico, porque dixi, ostras, como son escritor? De onde ven ese foco de dicir son escritor? Escribimos todos, o meu fillo cando queda ao colexio, paso a bomba. Escribe, mamá, por Dios, mira que fixen. As escritoras, penso que tamén é un pouco polo que estamos acostumados a estar tan dormidos, tan silenciados, veñen con ese parapeto de dicir, escribín, mirade a ver se vos sirve. Esa modestia de Estrella, esa modestia de Serafina, de dicir, fago un traballo e ás veces pouco remunerado, fago un traballo e a ver se lle serve ao resto do conxunto da sociedade. Non, é moi chamativo. E verdadeiramente na editorial non podemos valorar só aqueles que nos din que son escritores, temos que valorarlos a todos, é que a mesma táboa, partindo do mesmo sitio, e nos estamos levando grandes sorpresas. Laura foi unha das sorpresas fantásticas que dixi, que cousa máis ben escrita, máis ben posta, que dixi, é curtiña. Eu teño unha amiga que escribeu poesía tamén, que tamén coñecín por isto de vamos a presentar un libro e tal, que me di ela, hai algo que me encanta, que son as novelas curtas, esas que me podo ler no tren de Vilagarcía a Santiago, de Vilagarcía a Coruña. É algo que me fascina. E tamén colleu as mans da terra. Dixo, colle escapados. 333 páginas, Patri! Dixo, sí, colle escapados. E foi dicir, fun ata Santiago no tren, vin de volta a Vilagarcía, estou na casa, estou terminando Escapados. É dicir, bravo, en plan, gustouche. E o mesmo nos pasou tamén con Cando pasou o que pasou, o libro tamén chegou ás tuas mans.
e tamén sobre a Guerra Civil, e estamos vendo que ese fío feminino que estivo sempre aí de pano de fondo do resto da sociedade estaba como moi desdebuxado, como cando veo esas cousas así nun segundo plano que nos resaltan máis a saturación da fotografía dianteira e nos quedamos sen ver esa parte de atrás, non? E é o que lle pasa a Escapados, que o peso da narración, aínda que teña esos dous personaxes masculinos que todo saben e todo ven, por un xiro narrativo fantástico, eso que acontece? No capítulo 2 ou no 4? Non sei. Non sei! Hai un momento... Non pase no 50, máis ou menos, que de repente... E dis, buah, como dixo eso? Aí foi cando se dixen. E agora que vai pasar? Sí, Señalando. sí, Dalle dúas follas máis. sí. E aí, É algo sobrecolledor, como artella a linguaxe, que diara, non, é que eu escribo mellor que falando ao público. Dixo, pois nada, non fales nunca en público. Escribe, nena, escribe. Porque é así de fascinante, eu non sei, penso que lle pasou todo o mundo que chegou Son moi atrevida a Escapados, a escribir unha novela en galego sin nunca estudar galego. Penso que é de atrevidos, non? Non, está moi ben. Está moi ben porque esa valentía primeira de Mari Carmen de que che digo ao xefe pero estou cuidando vacas! E dis, que pasa? As vacas non as hai que tratar con cariño. Mira, miña abuela iba de sacar o leite, pero antes facía así na cabeza as vacas. E cantaballe unha cantija, daban leite que metía medo. E dis ti, mira! Nomes de raíñas. Ves? Sempre creí moi oportuno ter as raíñas na corte. Esa retrata tamén aparece en todo o libro, que é algo fascinante. é genial poder volver desenvolver eses temas que desenvolveron por nós os homens. Sempre botar esa olla de xénero sobre eses temas que foron tan manidos. Hai unha ala que estaba mal posta nun tocho, que é o libro de Dimas, os libros a Bermar, que é un libro que me encanta e que fala moito das mulleres nesta época da que estamos a falar. E digo, que necesidade hai de que nos conten os homens cando nós nos podemos contar? Pero sabes que iso é perigoso? É perigoso que as mulleres falen. Sempre foi visto perigoso como... Pero a ver, sabes, mira, teño un amigo que curiosamente, cando a mellor pode subir así algunha cousiña ao Facebook e tal, che di, nena, estásteme volvendo unha feminazi. E dixen, uah, que peso ten iso, Que peso ten o de seguir detrás da contra de madeira dunha ventana, Seguir, sabes, ese mirar a través do cristal pero non sair afora. De dicir, poñémolle voz ás mulleres, pero claro, non se lle puxo nunca antes, eso se feminazi. Como recomendamos mulleres que escriban en galego e que escriban sobre mulleres? Non, é curioso. Eu nunca caera na conta de como na literatura feminina e sobre todo en galego nunca se tiña falado da menstruación dunha muller tan abertamente como fixo Laura no seu libro Das mans da terra. Pois mira, hai 3 anos no Feminario de Vigo tratouse de buscar un compendio de todos os textos en galego nos libros femininos que falasen aínda que só saíse a palabra menstruación ou algo que tivese que ver con iso que É que é algo así, e o mesmo que pasa coa menstruación pasa co aleitamento dos fillos, non? Dime, Laura. Cando me documentei para facer as mans da terra, falei con moitas mulleres da miña avó, pregunteilles, era tal a vergoña de falarme dese tema, era tal tabú, hasta que unha me dixo que nunca na vida lle falaran diso, que lle mandaba lavar as sábanas, porque ela tiña que lavar as sábanas de cando había escanos pola menstruación, pero non sabía o que era. Ela iba a lavar as sábanas e preguntaba de mamá, isto soube non amiga un pouquinho despois das mans da terra, mamá, pero que pasou? Por que hai sangue? Nada, muller, que era a matanza do porco, quedou aí. E
É dicir, e chegaban a menstruación estas mulleres un total descoñecemento, cun medo, todas teñen a mesma historia de pensar que morrían. Digo, que terrible non visibilizar algo que é cotidiano, que é o máis normal e natural do mundo. Pero agora temos uns estudos, temos unha formación, temos un acceso a ese coñecemento e seguimos sen crear sobre ele. Que iso é máis triste, porque ainda hai creadoras que non se atreven a emplear certas terminologías, falar de certos temas, sigue sendo. Eu non digo que nos vayamos ao que escribía xente da xeración dos 50, pero xente da xeración dos 90 e autores actuais, e non poder facer unha escola de textos, porque non dá. É dicir, bueno, pois hai ainda moito por facer para as escritoras, as que queiran falar das mulleres en feminino. Entón, é genial poder contar con aliadas feminazis, tanto nas editoriais. Queda moi feo, Queda feísimo, Queda feo se choraran con insulto, pero se o dis como mucho cuidado. Queda moi ben, sí. Igual que outros enseñan bandeiras de colores, pois ti sacas a túa bandeira de feminazi. Xa está. Mira. É algo fantástico. Pero mesmo que pasou coa menstruación, pasou coa alimentación dos fillos. Co aborto e con todo isto. É dicir, é algo curioso que outro día lía nestas redes sociais que dicían: acaba de dicir o Papa Francisco que poden as mulleres aleitar dentro de San Pedro. E dixen, xa está, xa tiramos o último muro que queda. Dixen, que pasa? E de feito se segue facendo na sociedade actual. Eu lembro-me cando tive o meu fillo que aleitar e que te vira alguén era como un insulto. Digo, perdoa. Unha vez me dixeron, pero hijiña, como non le das el biberón? Con ese tono, E luego? E dixenlle, mira, é que como cada un escolle se lle quere dar chuchas ao seu fillo ou non, eu doulle chucha. E en ese plan, as mulleres fomos apartadas da vida pública e case da privada tamén, case da privada tamén. Por iso é algo tan fantástico cando saen estes gomos vizosos así da literatura en galego e ainda por encima de mulleres. Falábamos tamén, ti mira para que nos dou escapados, ti mira para que nos dou escapados, porque aí esa muller se puxo a investigar e dime, buah, non había nada escrito sobre as mulleres no franquismo, nin na guerra, nin nada disto. E lembrome que haberán, non sei, falábamos antes dun libro... De todos os xeitos, desde o pouco que teño lido, non? A partir dos anos 70, unha figura feminina dentro da literatura galega, moi forte, moi constante, moi rompedora. E máis, por responder o meu exemplo, eu si volvín a ler o Traducción galego, nunca deixei de ler o libro para ver, volvín posiblemente a partir dos anos 80 e debido ao empuxe que reciben as mulleres. Concretamente, por indicar aquí a figura do Mongués, que deixou de escribir, non sei por qué, Isabel Álvarez Núñez, que xa desde os primeiros libros que empezou a escribir, xa sendo moi noviña, da todo parte do Tomado, que lle deron un premio do Facho, fixo un tipo de literatura, reivindicando colocando a muller no lugar que ela consideraba, non? E xe falando, por exemplo, ese libro tan pouco conhecido como o de Mario Sequeizán, como é o Segredo de Pedro Figueira, que fai todo un percorrido histórico desde as Illas da Riba ata a chegada ao Gran Areal, que é un libro, penso que é fundamental no mundo literario galego e no mundo mundial. Sí, ademais, é importante a constante que se estivo tendo ao longo de finais dos 70, 80 a toda agora, porque ainda que foron moi vilipendiadas ao longo das edicións e das escritas estas mulleres, pois seguiu habendo ese cordón umbilical que as cinguiu a todas, e que de alguma maneira tiveron que reivindicar o que lles era propio, que dicía este Virginia Woolf, ese cuarto deseo, non?
E falábamos estes días tamén de, que quería facer referencia, dun libro de Aurora Marco, unha gran investigadora onde as haxa, e que se vos gusta o tema e queredes terminar de arrepiarvos, tendes que ler Mulleres na antiguerrilla franquista. Son 600 páxinas que non... Editado por Laio Vento, e non teñen desperdicio. Pero o peor de todo, ou o mellor no seu caso, é o documental que as acompaña, que fixo o seu fillo, das entrevistas que foi facendo a todas estas mulleres. E se o libro xa en sí arrepía, os testemunhos son de chorar. Eu lembrome que cando fixo a presentación aló na nosa terra, pois eu penso que debemos de sair a gran maioría do público que estábamos ali, que debíamos de ser cerca de unhas 120 persoas, saiu dali chorando. Homes, mulleres indistintamente. É un documento gráfico tan forte, tan... é de dicir, hai xente que fixo posible ese documental que segue viva, que segue no anonimato, a que non lle damos importancia. Xente que fai historia, como Serafina Estrella. É dicir, ese pano de fondo que coidou os fillos, pero atendeu a casa, pero estaba facendo outras cousas importantes. Estaba evitando que a casa desaparecese por ser Estrela, como Estrela é a que máis lle quero, Estrela, porque era filla de unha tola, era unha muller apartada, rexeitada, e había un principal Hai algo que me extraña moito cando se relaciona os escritores, creo que é un xénero femenino, alguén que fai algo, de como que nós tamén sabemos escribir, ou nós tamén non sei que. Se damos a volta e pensamos que os homens foran os que están a escribir, sería unha tontería, non? Pois isto é como antiguamente que se pensaba que o mundo era plano. Sí, O mesmo sempre foi redondo. pero se te fixas, está pasando con esta liña feminina na escrita o mesmo que pasa no noso día a día coas distintas apetencias sexuais. Eu teño un grupo de amigas que se pensan que son super progres porque che din, teño un amigo que é gay, e digo eu, si eu teño unha amiga que é hetero total, e dicir, nós cando presentamos a fulanito, mira, é gay, e dilo como se fose unha cara, coma, é gay, perdón? Ou despois che din, mira, perdona, eu cando me presentes a alguén, por favor, fai o mesmo. Mira, Patricia, é hetero, porque se me ve quedar a mesma cara que se lle acaba de quedar a él. É dicir, é esa necesidade de facer algo, de normalizar algo que é normal. Por que as mulleres escriben? Que pasa? Que de repente estiveron metidas nun caixón? Non, as mulleres escribiron sempre. O que pasa que os seus documentos nunca chegaron a editarse co mesmo poderío, nin coas mesmas presentacións, nin co mesmo peso na literatura. Había poucas. Hai moi pouco houve moita fricción neste último congreso de poesía que non Pontevedra, pero hai imaxes que falan por si mesmas. Este grupo dos anos 80 de poetas en que está Miguel Fernández, está Rino Brás, está Monteroso de Besa, Xulio Valcárcel, e só está Pilar Pérez. E eu decía a Miguel Anxo, é que só sai Pilar Pérez, é que só estaba Pilar Pérez. Non era que as mulleres non escribiran, é que non daban con elas ou non se expoñían o que estaba facendo públicamente. Cando Xerais, hai 20 anos, isto é terrible dicilo, fixo aquel volume de narradoras, que creo que son 20 tamén narradoras. Aí está Leticia Costas, está Uxía Casal, Ángela Gracia, bueno, hai unha serie de narradoras que se estaba dando un volume con 20 narradoras como se fosen, mira, esto es una leche. Non había, non estaban publicadas en individual, e agora temos que Leticia Costas, Premio Nacional, Premio Lazarillo 2 veces, é unha das escritoras de literatura infantil juvenil, de literatura en xeral, unha das narradoras máis
máis eloxadas, máis vendidas, máis todo. E Uxía Casal volvese, o sea, revítase a súa obra, bueno, hai un montón de narradoras que se agora tivésemos que facer un volume para compiladas a todas, non habería 20 nin 40. Habría moitísimas e así moitas estarían fora porque non se están achegando, non están tendo ese clic que lle fixa a Mari Carmen na cabeza de dicir, non levar isto a editorial porque ainda hai moito autoprexuizo de dicir, bueno, non me van querer porque non son unha muller, porque só publican os coñecidos, porque só publican os homens e tal e cual. Entón, hai un efecto funil, non, dende os anos 70 do Bizanto, que sí que había mulleres escribindo, pero había poucas, porque chegaban poucas, porque as mulleres estaban facendo outra cousa, probablemente, pero que cada vez se vai abrindo máis, e cada vez, agora se, por exemplo, vemos as últimas novidades de editoras como Xerais, como os outros, os últimos, prácticamente os últimos títulos son todos femininos, Galaxia, outras editoriais, grandes e medianas, hai moitísimas mulleres, e non son poetas, porque sempre é feminino, muller, escritora feminino, poeta. Non, as narradoras tenen moita calidade. O que pasa é que sempre foi como que a autora estaba relacionada coa poesía ou coa literatura infantil e xuvenil. Agora hai dentro da gran narrativa grandes narradoras. E cada vez hai máis narradoras. Cada vez está abrindo máis a prosa ás mulleres ou as mulleres a prosa. E incluso a escribir en espazos femininos, en espazos feministas. E iso, este é un libro que cumple todas esas premisas. É unha voz feminina, falando do feminino, un espazo que pode ser unha proclama feminista, porque está recuperando unha voz que estaba apartada, silenciada, e está recuperando para poner en valor. Cosa que, no meu ver, na ficción non se fixera prácticamente. Como un plus, penso eu, pro pouco que acabo de escoitar, que é unha linguaxe metida dentro do que é o noso idioma. Vese perfectamente que non é o galego de laboratorio, a veces tan artificial, algún tipo de novelas que estamos a ler, que están moi ben construídas intelectualmente ou políticamente, pero que nos falta a frescura, os xiros, a maneira de contar, que te dá a impresión que ten. A mí é o que me facía, o que me fixo así como un tilín especial de Escapados, era que parecía, a min lembrábame, sen dúbida, os contos de Lareira de miña avoa noites de frío. E dicía, a ver, vamos aos días das festas do patrón, que te sentabas na mesa con toda a familia, empezaban a bromar todos estes contos que ibas dar iso ao choro, e que con aquelas geadas, aqueles seseos, esa vizosidade do idioma que diste que ás veces queda tan lonxe, non? Que ás veces queda tan lonxe. Escuite, non é? Evitou. Que janiñas tiña. Eu quería dicir algo, que, bueno, no principio, a verdade, eu quedo un pouco asombrado, será porque, bueno, tampouco non ando moito nestes follóns, como levar estas novelas de un lado para outro, buscarles uns temas que seguro que ela, porque ela cando empezou a escribir... Non os pensou. Ela non pensou. Para nada. Por eso. Empezaba con ela, e dicindo tal, e íbamos falando, ela iba a escribir unha novela de roquetas. Sí. Para nada iba a escribir unha novela feminista, ni iban a ser as mulleres protagonistas. Pero resultou. Pero é curioso. Pero ela acabou escribindo isto porque o que ela viu, porque ela tamén pasou as súas penurias e as súas historias, transmiteu unas eses personaxes. Pero en ningún momento era unha querer ensalzar ou dar conta da historia das mulleres. Simplemente era surgindo sin máis. Pasa co viño. Era aroma frutado de vainilla con toques de tabaco, roseiras do monte, e isto non pone a viño. O sea, unha uva que son un fulano. Pero é algo que ten... Eses xiros eran colocados porque faltaba algo, e metió remedios porque lle faltaba algo. Pero por eso mesmo... Porque non levaba unha continuidade... Ela sabe que leva un perro dentro. Pero é o que falábamos antes, é dicir, eu penso que verdadeiramente Mari Carmen non é consciente do que reflexou aquí. E o temos falado moitas veces. E estes temas teñen saído en outras presentacións. Igual que o tema da religión, que lembraste que San Ramos non lo ten dito en outra
en outra presentación que nos dicía el jo, que curioso que poidas ler a novela sendo crente ou non sendo crente, porque vas a ver os mesmos xiros e ti non te vas a sentir ofendido nin sendo crente nin non sendo. É dicir, a ese punto é como moi sutil. Eso custoume, É como moi sutil. E é o que falábamos antes de dicir de que tantas partes diferentes se poden ler escapados. É dicir, ti podes ler escapados e destino o que vi a contraportada, é dicir, é a historia de Pepe de Roque. E todo se ve, Pepe e Roque, son como personaxes principais. Pero despois, cando vas por detrás, dis, ostra, como cando vas a ver, eu que sei, que che din, vamos a ver as pragas do Eume. E chegas e dis ti, vexo só as pragas do Eume. Imposible! É dicir, como te vas a extraer a ver as pragas do Eume sen ver todo o que o circunda? Sen ver todo ese paisaxe do que medra, do que sai, do que... É imposible! É dicir, como degustas ese viño só con mirarlle o color no vaso? Que che digan, ai, mira, sabe xa non sei que. E dis ti, mira, primeiro vou no probar. Pica, está picado. É bravo. Bueno, pois vamos a mirar. E despois, claro, no segundo paladeo, no segundo sorbo, no terceiro, no cuarto, ao mellor sí que xa lle ves matices. E o que lle pasa un pouco escapado, é dicir, pode ler dunha tirada e dicir, ostras, Pepe Roque, que historia máis curiosa, Serafina, Estrella e tal, e dis, pero é como ese ruxe, cando vas á praia e te pos a ler calquera cousa. E dis ti, buah, que relaxada que dei. E dis ti, por qué? Por a historia? Ou por ese ruxe do mar que tiñas por detrás, os nenos xogando a pelota, dicir, tan importante é a historia en sí como que o leva por detrás. E eu penso que é o máis o bombazo de Escapados. É dicir, todo Escapados non lle é indiferente a ninguén que o lee. E o temos claro. É unha das nosas maiores apostas, Escapados, as nosa terra, cando pasou o que pasou, e tamén, e Porto Santo, dime como é Porto Santo, que, buah, buah, é dicir, desas cousas que dis, como me gusta de sacar, ao mellor, poucos libros ao ano, pero sacar libros que che conmovan, que che remexan dentro, que che digan, ui, como me gustou. E ti que? Contanos, adiántanos que o que estiveches aí a argallar en outros 3 meses, ou creo que menos. Pregúntalle, ti que a mí dame vergonxa. Ok, o outro día dixestesme que preparaste un plato curto. Sabedes o peor de todo? Que ti dicides, dixenlle Mari Carmen, por Dios, mira, que non queden cousas no tinteiro, que tempo tes? Ainda non tes netiños para andar detrás deles. Menos te... Bueno, iso deixo que diga a outra persoa. Che perdín a esperanza. E dis ti, Dios mío, ese tempo, esa pulsión que tes aí que non che deixa dormir. Por Dios bendito, dalle azos e digo eu, mira, que vou dar unha terna de todos os premios que se presentan en Galicia de narrativa, a ver se anima a mandar a algún lado. E dixenlle, mira, non me movo. dá o mesmo. É dicir, mira, pasei por diante todos estes, que quedas en agosto, verdade? Ah, que sí? Quedas super a gusto. E lle dixen, mira, por que non te animas a escribir? Mari, te acordarás que lle dixen un sábado. Dixenlle un sábado e digo martes. Mira, cantas páxinas me dixestes que eran, pero entón si xa teño listas. Ai, que agolio me entra. Que dijo, de verdad? En plan, en serio? Ese xera. No, é así. Mira, teño outra cousa que estou aí que creo que xa acabei. Como? En plan, Mari Carmen, deixa-me pedir o máis. Teño máis cousas que corrixir, non me digas iso. É algo fascinante. E desas cousas que non se pode... É como cando tens unha boa brasa para facer un churrasco, que non a podes deixar apagar, igual. E Mari Carmen é así. Non, Mari Carmen ten un diaño dentro que non a deixa. É un torbellino. E diste que estará facendo unha casa, porque non a vexo, solo cando vai pasear e tal. Ai, María, se non sabe conta trae isto que así se non sale da casa. Cantará facendo. E dis nada, vai po cuarto da plancha e ou se pon a texer unha, debe de estar facendo unha bufanda infinita nestes días de frío, ou está ali a darlle os papeles que aquilo é moito mal. É algo fantástico.
fantástico. Non me meto cos veciños, que se boa cousa. Moi sabia. Mari Carmen, non deixe de falar, falas fantástico. Sigue escribindo e fala. Porque falas fantástico. Dá-me a impresión de que fala como escreve. Pois sí, é maravilloso. Esa riqueza monumental que tiña, por exemplo, Fole, cando contaba aqueles contos da... Eso é moi tímida, pasome mal falar. É auténtica, saúde da alma. Pois esta forma de falar que ela ten, agora, contándonos estas cosas, isto está moi feita. É outro plus, É na súa forma. ese de Maxaricos, un plus enorme. Mazaricos está mal, Mazaricos. Mazaricos. Que non decido que Mazaricos. Mazaricos. Eu estive ali, Maza. entre anos que estive ali, fui incapaz, pero sí sei que o animador da Picota, porque estou moi agradecido, entre anos que estiven ali, podo dicir que esa camada nova que foi de profesores, xa algún que me disculpe aquí, de profesores que saliron do IGA, moi lle darías clase ao meu fillo. que marca posiblemente. Varón. Ai, sí. Sí. Creo que sí, pero bueno, Sí. sabe golfo, que cando, bueno, os que sodes de allí, sabedes que fixeron primeiro que o colexio de primaria, había 3 colexios, pero bueno, estaba na Picota, sabedes que había, depois fixeron o instituto, eso grande ese. Entonces, bueno, pues, os nenos chegaron, que máis odiaban, que eran galegos falantes de toda a vida, que eran moi raro que ver entre todos que había que falase algo que non fose galego, pues martirizáronos con dentro das aulas, dicindo as cousas de vos non sabedes falar en galego. Foi como chocante, e daquelas que xeras un inquérito ali na tal, e unhas das asignaturas que máis odiaban era precisamente o galego. Estou falando de secundaria, en primaria éramos outra cosa, afortunadamente, non? Eu non tive unha sorte de aprender galego. As monxiñas, Oye, cando nos pillaban falando galego, chamábanos aldeanas. Ti non precisas ir a escola. Parecéis aldeanas, non leis así. Sí, pero é curioso tamén, agora mesmo corre ás veces polas redes, non? Isto de unha frase que xa dicía meu avó daquela cando eu era pequena, que dicía o único galego incorrecto é a que non se fala. E digo eu, tal cual, porque dicir, se eu vou a dicir libreta, vou non dicir igual. Despois se me acorda, vou dicir caderno. É dicir, que vizoso o noso idioma, que maravilla, que cousas, por que se quedan cousas no tinteiro? Falando así, lembraste cando falábamos de que era aquela palabra? Preada, que me dicías ti, ostra, nós na nosa zona, en Porto do Son, dicir que vas comprar preadas e dicir comprar lambonadas, e dicía ela, te xurocho, Emma, xurocho, non me mires con esa cara. Nos cando dicíamos, vamos a comprar preadas, xa vas cargado de preadas, che dicía o teu avó. E dime ela, buah, estás, dicía Mari Carmen, estás de coño, como vai ser preadas? E sabes que preadas, nos ali, é mortizo, é dicir, Anxos mortos, podres. claro, e dis, Dios, que maravilla. Outro día falando con Rodrigo Costolla, o de Porto Santo, que me dicía el, verás, estábamos tomando unha cerveza, a súa muller, o meu marido, el e eu, e dicíame, vamos a facer un xogo, dicíame a súa muller, vamos a facer un xogo. Veredes que chulo é o de, nas diferentes zonas de Galicia, como dicimos, batume. Unha cousa tan tan increíble como dicir batume. E dicía ela, non, é que na miña zona é arxe. Ai, pois no meu... E dis, buah, e todo iso que está aí, que non o recolle libro ningún, por qué? É dicir, que importante iso de falar o galego que non sabemos. É dicir, o outro, pero que non sabemos tamén. Non deixalo metido nun caixón aí con ferranchos vellos. Non, pero os idiomas necesitan normas para sobreviver, e se para sobreviver teñen que ter a norma, non? A norma é discutible. Xa, pero queda ben que se poda utilizar rancaño, cavadoiro... Non é que quede ben, é que ten que quede pesado. Sí. Se non pasa co noso preto, non? Que non se sacaron,
cando calquer persoa di sempre perto. Nunca dixemos nunca. É que o gallego que falamos en Mozambique é... É único. A ver, os galegos... É super bonito. É que cando un idioma é bonito, non necesita copiar nada. Os idiomas son bonitos todos, o que pasa é que nos están trincando, entón, pois, a veces saen cosas raras. Os idiomas sirven para todo, calquer idioma, desde o máis pequeniño ao máis grande. Eu chego a Australia e me falan no inglés de Londres, eu flipo. Sabes, eu quero que a gente ali me fale da historia de ali, eles mesmos. Non quero que vai ali a contar a historia por aquí, joder. Os tapados é unha historia que é contada desde dentro, desde nós. Non ten que vir ninguén a contar. Falaba eu con Antón Ribeiro, cando falamos de escapados, me dicía el, pasa unha cousa curiosa, que é o que dicía Carlos Casas, que lle dedicamos no pasado o Día das Letras, e o que dicía tamén César Pavese, a importancia de que o coñecemento xurda do povo e permea o resto do povo. E digo, pois que menos que escapados, unha historia do povo contada dentro do povo. É dicir, non porque esa xente fose máis ou menos pobre, poida ter máis ou menos pobre, porque as súas voces teñen que ser, como diría Rivas, voces baixas. Eu animo vos a todos a que vos meades a escapar. Pensei que xa estabas a llevar de todos os sufrimientos. Tamén, sí, tamén. Vamos mal. Se viste arrasando medo. Antes de marchar, xo dixen outro día, unos que tiñan diante, xo dixen outro día, só de decir Laura, enhoraboa a todos os outros por apostar por algo diferente que algún editorial nunca faría. Pero non de agora, xa dos tempos de Agrelo, que deixou aí unha sementeira enorme na zona de Muros Noia, un home pouco recoñecido, pouco valorado neste país. Moitísimas gracias a todos outros por a aposta, por certo, a tua novela Nova Lita, Rolino de Laura, por este tipo de literatura que penso que... Tan necesario. Gracias, cariño. Bueno, Moitas gracias. Hasta luego.